boas, eu son Iria, aquí estamos un día máis con Leila, Fernández. la de sempre. Sí, o dúo dinámico un día máis. Sí. Hoxe estamos... Eu estou un pouco nerviosa, verdad? Porque claro, hoxe... Hoxe é día grande para Iria, o sea, para todo o mundo, efectivamente. pero para Iria especialmente Sí, a verdad que sí. está... Yo, si me alisté en el fallado... Foi was for a reason. un motivo moi Sí, concreto efectivamente, sí. que costou un pouco que se materializara. Sí, pues... Pero- Bueno, o sea, costó a nivel temporal, que si no, el resto, a verdad que Claro, hubo... Sí, claro, sí. claro. Hubo buena acogida. Un poquito. Sí, sí. Que é? Dio ti porque che fai moita ilusión. Porque hoxe estamos, amigas... Espera, primeiro, onde estamos? Isto é moi importante, Isto é moi importante por favor. onde estamos, porque Uf, estamos en un Dios. set novo. Efectivamente. E estamos- Sí, na Casa do Taberneiro, en San Pedro, en Santiago de Compostela. Efectivamente. Deixanos espazo o noso xa compa. Total. O sea, este así, Pepe. o compa Pepe de Sí. A Casa do Taberneiro. Sí. E, por suposto, estamos cos amigos de Estudio 7. O aplauso para Xavi. Solo un, dos, tres. Sí. Que nos satura todo. E tamén estamos, por suposto, coa persoa máis relevante do Concello de Piñor, que é Carlota, en calidad de rexedora neste amable momento que está aí. Vale, da igual. Vale, e agora sí, por que hoxe é superimportante, Leila? Porque é importante. Porque Quen veu hoxe- hoxe? Quen subeu hoxe ao fallado? Hoxe estamos Quenes? con Bayuca e Lilaina. Ole. Bueno, estamos con Bayuca e Lilaina e esta vez, Leila, se me permites, non vamos a hacer o mítico chiste, que non ten xa gracia ninguna, verdad, de, no es la fecha en la que sale cuando estamos grabando. Dios, no. Xa o deixamos de facer fai tempo porque non tiña ningún tipo de sentido, no. todo o mundo sabe que evidentemente non Bueno, estamos grabando o día que sale, Eu personalmente seguía facendo, pero non tiña gracia ninguna. pero xa era unha Claro. coña interna, Efectivamente, sí, como o Concello de Piñor, perdón. do que non imos falar. No, que se levante e se va. Xa Me cago levanto e na me pá. voy. Vale, a cuestión é que hoxe gravamos o día 25 de xaneiro xusto pues, no Ecuador, realmente, dos 4 concertos da Capitol de Bayuca con Lilaina, tamén con Xosé Luis Romero. Hoxe veñen pola parte de Lilaina, Alejandra e Andrea. E, bueno, chicos, a todo isto, que tal estades? Sabes? Eu aquí falando non lles deixaba falar xa, esa é a emoción del momento. Es la emoción. Bueno, falábamoslo antes, estades cansados, levades 2 días de concerto, quedamos 2 por diante, como vos atopades? Eu creo que ben, de momento, e bueno, para nós tocar 2, 3, 4 días seguidos é un pouco máis raro. Aquí o que non é habitual é que se xa no mesmo sitio, ¿no? Pero bueno, que se xa Santiago para mí é algo super guai. É que foi un fito histórico, non? Ese vender as 4 datas da Capitol prácticamente un momento, o sea, foste sacando unha, vendíase todo, sacaba de la outra, vendíase todo, o sea, igual xa vos viades facendo un tour exclusivo Toda na a semana, Capitol. tamén, sí, tamén. Claro, creo que con 4 é Bastante. Hai que variar. Hai xente que se quedou sin entrada, que lle gustaría unha máis. habrá que volver ou ir a outro lugar, ¿no? Sí. Eu creo que ao final é tamén un agasallo que a xente siga vindo, ¿no? Porque ti podes estar facendo música, pero ao final se a xente se anima e apoia mercando entradas, pois é algo que fai que o proxecto siga para arriba e que eu, a nivel personal, por lo menos, teña máis ganas de seguir facendo música e de tocar. Bueno, é que falando da xente que quedou sen entrada, había como 1000 persoas en cola. O sea, de feito, a conta do fallado falou unos xente, porque, bueno, nós onte tamén fomos, Sí. Que, por certo, grazas a Raso por a parte que nos toca, verdad? Nos quedamos sin entrada. Efectivamente. Lo vamos a dicir abiertamente. Literalmente, porque no... Bueno, sí, porque solo podíamos ese día e no. Bueno, Sí. a cuestión, que falou unha xente a conta do fallado de, jolín, eu estaba aí en cola ata o último momento, pero nada, non hubo suerte, nadie soltou súa entrada. E, home, a verdad que, como para soltar, ao final... Digo, Sí, moi increíble, había 1000 persoas en Coa. Sí, señor, sí, señor. que Bueno, fuerte, eh? Pues sí. Ves? Outra fecha máis. Daba para outro día máis aínda. Sí. Bueno, que por certo, ahora os vinir os concertos, o sea, como tedes un pouco a xenda petadísima, non, co tour? Sí, temos ahora uns meses aí bastante bonitos tamén, porque ao final é o que nos gusta, non? Saír a tocar, e agora imos para Granada, para Murcia, temos Madrid, non sei, un montón de datas, e despois xa festivais. Anunciaron María Pita na Coruña esta semana, o sea que, bueno, eu creo que a xente que se quedou sin entrada agora vai ter pocas para ir noutras datas por ali. Sí, que ben. Total. E digo eu, e unha curiosidade que teño eu sempre aí cos músicos, a vos que vos gusta máis tocar en sala ou en festivais? Ou, bueno, simplemente en fora? Que é diferente, é moi diferente, pero a min gustan as dúas cousas, non sabría dicirche si unha ou outra, ten un manexe totalmente diferente, pero non sei vos que pensades, pero a min gustan as dúas cousas. Sí, a min tamén, é que
En que se diferencia? Porque dicides eso de que hai unha enerxía diferente, en que se diferencia un pouco? En salas ao final sempre é algo como máis cercano, sabes? Ajá. Bueno, ao final en salas van verte a ti, ¿no? O sea, a Baiuca. Claro, sí. Nos festivais ao final pois hai xente que esa aí todo tamén está por outros grupos, ¿no? Entonces, bueno, pero bueno, xa te digo, o sea, non sabería elixir porque é que é moi potente nas dúas. Sí, son tamén hai que aproveitar é o que di Andrea, non? Se hai xente que non che vai a ver habitualmente ou vai a ver a outro artista, de repente estás aí, pois tes a oportunidade de ganar novo público, non? Pero tamén cando sacas unha sala a taquilla, sabes que o público vai a verte a ti, sabes que esa xente o vai a dar todo, e despois eso, tes a posibilidade de tranquilamente ao rematar o concerto poder falar ca xente, non? Que o festival é moi difícil. Normalmente nós chegamos, tocamos e marchas, non? Porque por logística, porque estás fora, non sei, é máis complicado, pero na sala sempre é unha cousa máis cercana. E tamén cando son en espazos cerrados prodúcese unha maxia de que o público cando canta ou cando gritan calquer cousa o son rebota e ti estás vivindo esa experiencia, non? Cando é aire libre é máis complicado, pero despois no aire libre tes a oportunidade de ter un show máis grande, con escenarios increíbles, de repente hai 10.000, 15.000 persoas, que é algo que nunha sala é Imposible. Entón, a min gustan as dúas experiencias, ao final un ano é moi longo e tes a oportunidade de tocar en moitos sitios. De feito, tocamos en sitios moi curiosos, cando tocamos en Quito, nun volcán, por exemplo. En un volcán? Isto non sabía isto, amigo. O volcán Inhaló. Sí, bueno, non sei a cantos metros estábamos de Cuiar o Mar, pero... Non sei, 3.500, 4.000, por aí. Mi mamá pasa cara Que a voz. barbaridade. Xa te faltaría hasta o aire, casi. Sí, no, literal. Ai, De mi feito, bailamos e... Sin aire. Despallecemos aquí. Claro. Se as vertes aquí a chicas, sabes, si imagínate a 3.000 metros de altura. Buah, Sí, totalmente. É moi chula, a verdad. Era un sitio impresionante. Hai o pulmón de Cantareira a Juan Tubiaga, é un mol. E non deixaste que fora en Quito? Sí, en Quito. En Quito. Bueno, que estades sonando en sitios moi grandes. A ver, creo que unha proba deso tamén foi que saliu, non sei se foi o ano pasado, que saliu que estabades sonando en festivales grandísimos, non erades vos directamente cantando ali. remix. Sí, efectivamente, era, joder, pues ese impacto, ¿no? Que tedes tamén esa internacionalización da vosa música. Non sei como vivistes vos, por exemplo, cando vistes esos vídeos. O de Timmy Trumpet e o de Sí. Harry Can Swim, no, non é Harry Can sí, Swim. sí. Barry Can Swim. Bueno, para mí é increíble, non? De repente ver un vídeo en Glastonbury, en Coachella, non sei. Sempre te imaginas tocando ali, pero bueno, se non estás ti, que se escollete a parte da música que fixemos e tal, pois para min é algo increíble, non? Total. E cal credes que agora mismo, a día de hoxe, digamos, a chave do éxito para vos, non? Para estar petando, porque sí, é un hecho. Bueno, no meu caso, eu creo que é ir paso a paso, que a xente se sume ao proxecto e non queira salir, non? Desa idea de seguir vindo, de que os conceptos cada vez sexan máis grandes, de que o espectáculo vaya crecendo. Entonces, bueno, sempre é bonito cando vas facendo a un ritmo no que te sintes cómodo, sabes? Porque hai veces que hai pelotazos de 0 a 100 e como suben baixen, non? Entonces, bueno, tampouco é o que gustei nunca. De feito, non fará onte con un amigo de que en 2 anos xa van 10. O sea, e o tempo pasou voando. Entonces, bueno, creo que non é sinxelo que un proxecto dure a longo prazo, e para eso tens que facelo dun xeito que sexa lo viable, que che apeteza. E, por exemplo, eu onte a mañá levanteime e fui ao estudio a traballar, porque sigo facendo música, sigo ca mesma ilusión que o primeiro día. Claro, se un día eso desaparece, pois deixarei o proxecto, o que sexa, pero oxalá nunca sexa, sabes? Porque despois co equipo co que traballo, con Andrea e Alejandra, levamos traballando xa varios anos. De feito, o primeiro concerto foi aquí en Santiago, na Sala Malatesta, que ainda falábamos estes días. Eu estou super cómodo con elas e con toda a xente que traballa comigo. Entonces, mentras siga sendo así, pois
para min que dure todos os anos que sexan. Eu creo que tamén es que bonito. Acabamos de dar conta que ni siquiera dixemos os vosos nombres. Sí, Sí, dixemos. Sí. Leila, ti tamén estás moi nerviosa. Pois sí, Vai tratar por pois sí, efectivamente. O nome de que non dixemos, perdón amiga que te interrumpa, foi outra persoa tamén moi importante nos shows do directo que é a Canoura, o encargado dos visuals, que bueno, supoño que xa che facería esta pregunta 1.000.000 de veces, pero claro que o apartado visual no proxecto de Baiuca e, bueno, non son os shows, de feito, nos deseños do disco novo de Barullo aí, os deseños de Carlota Pereiro que son super top, o sea, bueno, eu antes xa pillei a tote, porque, o sea, é unha fantasía, teño aí a batida. É verdad. Sí. Vimos unha bandeira Sí. enorme Sí. de Barullo. Sí. ¿Dónde se pode conseguir eso? ¿De dónde salió eso? Creo que non se pode conseguir. Eso Sí. fixo alguén. Sí. Eso tens que falar con Lucía Pastoriza, que é a presidenta do club de fans. Vale, podemos contar unha anécdota. Necesitamos contar unha cousa. Carlota, queres ir contar? Pero igual reventamos la sorpresa. Que sorpresa. No. Bueno. Ai, vale, sí, ao mellor sí. Ao mellor sí, claro, sí. No, porque claro, vale. Ahora hai que contalo. Bueno, eu só vou decir unha cousa. No, porque entonces xa se vai saber. Que sí, no, non podemos Lucía revelar Pastoriza debía ser unha chica Pero non que digas as estaba cousas, onte, vale. no, Vale, estaba onte no concierto recopilando cierta cosa cierta cosa para cierta persona Dos fans. y ya está, sí, y ya. para entregarlle a alguén. Joder. O sea, a todos vos. Bueno, xa está, non vou dicir nada máis. E entonces abordou a estas dúas chicas que estaban ali no concierto para recopilar esta cousa. Sí. Non tedes ni idea, verdad? Lucía, No, no. Bueno, xa vos enteraredes Sí, en no, breves. non tedes ni idea. Vale, non era esa a sorpresa. Vale, buf, menos mal. Vale, sí, vale. No, sorpresa, non a dixemos. Eu me estou perdendo moito. Solo vamos a decir que estedes atentos nos próximos días que seguramente Sí. tedes unha sorpresa. Sí, Vale. sí. Ya sí. está. Entonces esta chica debía ser a que levou, debe ser Claro. Lucía Pastoriza, Sí. presidenta do club de fans. Un saúdo, Lucía Que- Pastoriza, seguramente Un beso. a miña NMS. Exacto. Broma, Lucía. Igual te avisa sale de- relevo, Lucía. Y entonces, esto aquí viña. Ah, a bandeira. Que Ah, vimos a a bandeira bandeira. e flipamos. Sí, sí. Muy top, Sí, Muy o sea, top. facer ese un traballazo heavy, Pero xa levaron, a Barcelona non o levaron Sí, tamén? a Barcelona A semana pasada tamén tiña apareceu con outra Sí? bandeira. Sí, de Qué feito, fuerte. Que ten esa na teño casa na agora. casa. Oh, Qué fuerte. guai. Ten varias bandeiras. Vamos a insertar aquí imagen Sí. da bandeira que temos, verdad? Sí, top. Temos vídeo Sí. e todo que saquei eu Pues moi sí. amablemente. Vamos a insertar aquí para que todo o mundo poida ver porque nos quedamos locas Sí. con Sí. esa bandeira. Bueno, estábamos falando de Adrián Canoura. Eso, sí. E de Carlota. O apartado visual, que é moi importante no proxecto de Baiuca. Foi dende o principio? Ti xa o visualizabas así? Ou foi como comentabas antes, fuches engadindo e foi sucedendo naturalmente? Sí, visualiceino, pero porque tamén xusto estaba, o sea, tiña xa unha relación moi cercana con Adrián. De feito, coñecímonos aquí en Santiago cando máis migas fixemos foi cando fomos xurado novo do cortocircuito. Que eso non sei, debeu ser no 2016 ou 2015 ou por aí, que así Que unha fuerte. anécdota curiosa. E dende esa, pois, empezamos a traballar e a verdade é que con el super cómodo e ten unhas ideas increíbles sempre e é moi fácil traballar con el. Eu creo que vai, o sea, o proxecto en si tamén caracterízase moito porque sodes como unha xuntanza de xente Sí, moi sí, grande. sí, sí. Comentábamolo antes de entrar, digo, eu creo que Xosé Luis Romero todo o mundo lo ama. Sí. O sea, eu onte Sí, dediqueime a ver historias de todo o mundo amando Pero muchísimo. a Xosé Luis E eu por encima de sabía. todo. E eu creo que sabe perfectísimamente. Ademais, Dios, vais Pero, a perdonar. pero non só historias, a xente ia cos móviles, Xosé Lois, como dicía? Eres meu pai. Eres meu pai, Xosé Lois, eres o mellor, Xosé Lois. Es nuestro padre. Sí, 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 sí. Dios, vais a Total. perdonar a ignorancia porque mal, pero ¿cómo se chama o instrumento que saca o mítico que todos nos volvemos loquísimos? O charrasco. O charrasco, vale, o sea, él sabe lo que hace cando saca o charrasco. Sí, Claro. ese é o momento álgido. de- O sea, a cantidad de vídeos, de documentos audiovisualísticos que Total. de Xosé Luis co charrasco, qué barbaridad. Totalmente, Bueno, moi top. totalmente. Pero eso, eu creo que tamén vos caracterizades por ser un pouco toda esa xuntanza de xente, tamén salía Antía Muiño, estaba Feliz a Segade, non sei se onte, pero Onte, antes onte, estaba, onte, que tamén. sí. Bueno, moita xente, no, que se une xa non só para facer os temas, sino para ir aos concertos e demais. Non sei como onde xurdiu todo este Como nace el junte? unirse. Claro, como nace toda esta xuntanza de xente? Bueno, eu ao final vou sumando
persoas máis que artistas, pero a vez coincide que son dos mellores artistas que hai en Galicia, non? Entonces, bueno, para min son como esas dúas cousas importantes, xente que poda traballar, que poda estar cómodo no estudio e que poda pues, convivir, porque con elas podemos convivir. Se non fose así, pues non estaríamos nin traballando día a día, pero tampouco estaríamos grabando, non? Por exemplo, neste disco gravar Ribeirana foi algo super, non sei, a mí encantoume, non? A experiencia de meternos no estudio, porque claro, eu traballar a primeira interacción que tiven con elas e con Xosé Lois foi traballando ca música do primeiro disco da Liboria, que dai saleu o meu EP Misturas. Cando estaba traballando neses temas foi cando empecé a falar con Xosé Lois, xa μας presentou, empezamos a ensaiar, pero claro, aí nunca nos meteramos no estudio. Despois sí que tivemos pues, momentos así determinados, gravando Paxaro do Demo con Xol López, non sei se hubo algo máis así de estudio, pero... Despois chegou en Bruxo, claro. E despois, claro, chegou en Bruxo, pero traballamos a distancia porque era a pandemia. Entonces, claro, elas estaban en Galicia e eu estaba en Barcelona, entón fixémoslo todo telemático. E eu quería vivir a experiencia de xuntarnos no estudio, porque é algo que ao final non ten nada que ver con esa distancia, non? Foi un pouco o que me quedou de en Bruxo, non? De non poder traballar ca xente máis no estudio. E agora con Ribeirana foi moi bonito tamén. Sí. Bueno, que non comentamos, pero para que non nos saiba, non só Alejandra e Andrea son Lilaina, senón que tamén é unha terceira irmá, María, e a vosa curmá, Mariana. Que, por certo, claro, que vamos preguntar, a ver, de Catoira a Miño hai unha tirada, claro, tía sempre a dúbida de como foi aí ese junte, claro, agora xa o nexo é Xosé Lois. Claro. Sí. Vale, correcto. Bueno, eu creo que debedes de gastarvos un importante parte do presupuesto en viaxes, en transportes e demais para poder... Sí, porque ao vervos. final ahora mismo estamos viaxando, bueno, de Galicia salen 9 persoas e cada unha vive nun punto. O sea, temos xente en Ourense, en Ourense, no Rosal, en Catoira temos como a veces tamén, bueno, cando non pode Xosé Lois ven Lucas de Nebo, entonces pues pasamos por Catoira. E despois na Coruña sí que hai máis xente, temos a Antía Muiño aquí en Santiago, entonces bueno, é como un percorrido por todos lados. Sí. Recollendo a xente polo camiño. Sí. Creo que é o momento de que preguntes unha cousa, e quero preguntar unha cousa moi importante de Catoira, que lle fai moitísima ilusión. E acaba de abuchararse un pouco, pero... Pues claro que sí, que cousas me estás dicindo? Vale, vamos a ver. É que de Miño non quero preguntar nada porque iría de Valdoviño, entonces quedalle como a quen dio ao lado. No, pero ao lado tampouco, Bueno, pero bueno. coñeces máis. Es la costarta, pero nosotros sabemos, entiendes. Exacto. Claro que sí. Pero, o sea, vale, disclaimer, O sea, porque a mí xulgouseme cando plantei facer esta pregunta. Dios, Non é verdad. eu como se quedar Isto é mentira. A movida, Eu esta pregunta facería ya a absolutamente calquera veciña de Catoira. E a pregunta é, cal é o teu vikingo favorito? Bueno, en Catoira o máis famoso é Ulf, o sea... Vale, bueno, temos unha resposta moi boa resposta. Un aplauso a unísono por te contestou. Pero vos tedes un vikingo favorito, chipas? Vale. No, a verdade que non. É que mi non hai vikingos, e se eu xo preguntaba, non te penses que ia preguntar? Hombre, por supuesto. Bueno, entón, despois volveremos ao eido municipal, vámoslo deixar aí. Sí. Entón, vai vir moi ben para o xogo que temos preparado, o de ser de moitos sitios distintos de Galicia. Estou flipando todo, No, Títelo la boca. no. Estou metendo pequenos avances, hai que ir poniendo en contexto. Stay tuned, amigas. Bueno, eso, o caso. Antes le preguntábamos un pouco o tema de por que credes que estaban pegado a Baiuca, basicamente. E claro, o sea, nos vemos un pouco polo tema do neotradi, ¿no? Nos queremos vos preguntar, porque, bueno, estamos vendo un montón de manifestacións neste sentido, por exemplo, por Euskal Herria, na Ferroa temos a ZETAC, pero tamén temos outras, pues mira, mismamente Bad Bunny que acaba de sacar disco, pues a música tradicional de Puerto Rico. Entonces, claro, queríamos vos preguntar un pouco como vedes o tema do neotradi no sentido de credes que é unha tendencia musical ou credes que realmente é o nacemento dun novo xénero? Credes que se vai abandonar en algún momento, que é algo temporal ou que realmente está aquí para quedar? E tamén, un pouco, por que credes que conecta tanto, por que ten tanto éxito? Bueno, puntualizo unha cousa, despois xa que den elas a súa opinión. Bueno, eu empecé a tocar a gaita, pero
eu estive, o sea, non estive inmerso no mundo tradicional na miña adolescencia, o sea, ao final eu fume por outro camiño, e un pouco en relación ao que comentábamos antes, eu acabei traballando con xente que sí está metida no mundo tradicional, entonces ao final hai como tamén esa relación de eu estar noutra onda con xente que está super inmersa e ver como podemos traballar aí. Entonces, bueno, é super interesante ese punto tamén, porque salen ideas novas, non? De pensar de que hai cousas que igual considerábamos que tiñan que ser dunha forma determinada e de repente eu digo cousas que me din, pero eso non se pode facer así, non? É como ese punto que mola moito, non? Porque ao final é o que che leva a facer cousas novas, non? Pero bueno, puntualizando esto, elas que son as que realmente viviron e estiveron toda a vida cantando e tocando, pues son as que teñen que dar esta opinión, onde como ven tamén a situación en xeral da relación entre a música tradicional e as novas músicas, os novos artistas que van apoiándose nesa raíz do seu lugar, non? Sí, a ver, eu creo que o éxito, como dicides, ten que ver un pouco con que esta mezcla non de música tradicional con, pois neste caso, electrónica, chega a máis xente, non? Quero dicir, pois a xente do tradicional, non? Digamos así, o sea, ti as unha foliada, a tocar o que sexa tal, e a xente o público que hai aí era a xente do tradicional, claro. Con esta mezcla chega a moitísima máis xente, claro. Entonces, bueno, abre moitísimas máis portas e eu creo que ten que ver con eso, non? O sea, ao final descúbrese a un público novo totalmente, que antes pois era totalmente reacio ao mellor a escoitar este tipo de música, non? De música tradicional, e o descubre doutro xeito, non? E ao final, bueno, a min pásame, por exemplo, amigas miñas que levo toda a vida cantando, sabe? Me levan escoitando toda a vida e nunca foron verme. A ver, non estou dicindo a ti nada, pero digo, tellas interesou como agora, por exemplo, sabes? Esa mezcla. Entonces, bueno, pues eu supoño que ten que ver, bueno, con eso, non sei. Eu quero pensar que si é algo que se vai manter no tempo. Quero pensar eso. A resposta non a teño, e creo que non a ten ninguén. Está claro que sí que estamos vivindo un momento moi bo para a música en galego, para o idioma, para a música tradicional, e esta ponte que se teceu entre, pois eso, novas músicas e, bueno, estilos máis actuais ou contemporáneos coa música tradicional, está claro que foi algo que impulsou ou que di ela, ¿no? Que chegase máis xente. Que ao mellor, pois non era consumidor da música tradicional, pois que se achega a música tradicional a través de outras misturas. Pois imagínate, pois que escoiten a baiuca e que digan, vale, pois que hai detrás desto tamén, sabes? De onde ven isto? Esta mistura. Entón, Sí, eu creo que o que axuda é a potenciar que a xente de repente se interese por ir a unha foliada, o sea, é dicir, non son cousas que se pisen, non porque hai artistas facendo mesturas con electrónica ou con trap ou que sexa, fai que o máis puro desapareza, non? Senón que crea máis interese, non? Que eso creo que é bonito. E despois, pois bueno, se está de moda Bad Bunny facendo música de Puerto Rico, pois unha persona de Miño pois non se vai a poñer a facer música de Puerto Rico, sabes? O normal é que mire o que ten na casa e creo que eso é interesante tamén ver como as influencias xa non se buscan tanto fora, senón que se buscan máis no lugar donde creciches ou donde viviches, non? E no vosso caso, que foi o que vos levou a buscar esas referencias? Bueno, vos estades máis inmersas desto desde pequenas chicas, pero que foi o que vos levou a buscar esas referencias, non? Porque sí que é verdad que ahora estamos vendo unha proliferación de grupos de neotradi, que sei, pois As Fillas, Mondra, de Neijures, non? Que están, bueno, pero levan ao final que levan un par de anos, 2, 3 anos, non? Aí, pois levades bastante máis tempo, 8 anos, dicías antes, non, Alex? Que foi o que vos levou a eso cando era un momento... xa, momento de realization, aí está. Entonces, non sei que foi o que vos levou a eso en un momento no que quizás non era tan, bueno, digamos que non estaba tan explotado, por así dicirlo, este xénero, en que evidentemente pues, había grupos tradi como sempre toda a vida, non? Oye, decir unha cousa, isto creo que é unha pregunta para Alex Casanova. Como pasamos de Alex Casanova a Baiuca?
Bueno, foi unha evolución da música que iba escoitando e de sentir que de repente estaba máis interesado en volver a escoitar esos discos que escoitaba cando era pequeno e ver se era capaz de facer algo e saliu, no? Pero bueno, eu sempre digo que eu non fago música tradicional, hai unha inspiración tradicional. Entón, bueno, a ver, normalmente non pasa, pero a veces cando etiquetan o proxecto como música tradicional ou eso, un new tradi ou que sexa, nunca me sinto identificado porque non é a música que fago, hai unha inspiración, non? Entonces, nese sentido tamén eh, sempre sentín que tiña liberdade para poder facer o que me petara, porque tamén o fago dende o respeto, sabes? En ningún momento hai nada que poda ser ofensivo hacia a música tradicional ou hacia as persoas que fan música tradicional, non? Pero nunca me gusta considerar que o que fago eu sexa tradicional porque para nada o é. De feito, moitas veces forzamos os temas para non sei se cantalos de outra maneira, non? De como normalmente se fan, e esas cousas pódense facer porque aquí non se intenta buscar nada puro, non? Senón que se intenta evolucionar e darlle unha nova vida, non? Hai xente, non sei vos, chicas, ao mellor, por exemplo, bueno, primeiro, Alex, que me dá curiosidade. Este momento que dicías ti que te empezaches a interesar por un pouco por onde viñas tal, veu estando aquí ou estando en outro sitio en Barcelona? Non sei se estabas aquela xa alá. Daqui fume a Madrid e despois ahora estou en Barcelona. Pero non, foi cando os últimos anos que estaba aquí en Santiago. Foi cando realmente a primeira conexión foi cando estaba coa compañeira de piso que vivíamos aquí casi enfrente ao Tarasca. De feito, a miña habitación daba case a porta do Tarasca. Que bo sitio. Era bastante complicado dormir. Poucas horas de sono terías. Pero sí, eu recordo que sempre me decía que lle flipaba a música das cantareiras, que sería increíble algunha vez facer algo con esa música e bueno, como eu sempre fui un gaiteiro, pois eu facía probas de temas con gaita e tal, estou falando do ano, non sei, 2009 ou así, e nunca conseguía facer nada. Entón, bueno, funlle dando voltas, iba recopilando discos, entonces, bueno, prácticamente cando me estaba xa indo de Santiago foi cando eu xa tiña máis ou menos todo recopilado para montar o proxecto. E había unha cosa que comentabas que é o de intentades, evidentemente, pois non, como que non sexa ofensivo hacia o tradicional ni nada. Hai xente, isto é máis para vos, chicas, que é como moi, como decirlo, cerrado, sabes? Sí, efectivamente, un pouco puristas, ¿no? De decir, pois, a ver, non quero dicir que están en contra do neotradi como tal, porque tampouco creo que sexa eso, pero sí que é verdad que non o den contamos ollos, que creen que é un pouco, pois, unha, bueno... Eu entendo que ven ao mellor en perigo as estruturas tradicionais, ou non sei. Sí, como que ven como si degenerara, sabes? Eso ao final vai en cada un, porque quero dicir, eu considero que teño unha parte purista e mira onde estou, quero dicir, estou colaborando na Maíca. Quero dicir, hai que saber diferenciar as cousas. Quero dicir, eu que porque toque electrónica, o sea, esta mestura con electrónica non ten que ver que mañá me vai a tocar unha foliada, unha mañeira coa miña pandeireta, e punto. E que hai que saber diferenciar as cousas e creo que non se, quero dicir, non se fai mal para nada. Poden convivir. Sí, Convivir é convivir. É unha visión nova, sabes? O sea, é saber simplemente eso, que non estamos facendo nada tradicional, claro, é algo inspirado na música tradicional, pero non é tradicional. Entonces vai un pouco na mirada de cada un, perdón. No, eso. non, elas son moi puristas cando teñen que serlo, que Ser eu considero purista. Hai que defenderse. Purista, pero claro, purista non é a palabra, pero eu sei o que estamos facendo e sei tamén como son eu na miña vida coa música tradicional, é dicir, é o que di ela, hai que saber diferenciar e hai que saber o que se está facendo. Sempre que se faga dende o respeto, a mí non me parece mal. É dicir, é algo que potencia a música en galego, que potencia a música tradicional, entón, mira, se che parece mal, fixo mellor, non creo que teña unha parte negativa. Quero dicir, a xente que vexa eso, respeto, por supuesto, pero creo que non hai unha parte negativa, o sea, é ao contrario, o sea, ao final, o que dicíamos antes, non chegas a moita máis xente nestes circuitos e bueno, eu creo que, pero bueno, é a miña opinión.
Claro, claro. Sí, bueno, esta pregunta leame facendo casi dende o primeiro día, dos turistas. E a verdade é que eu creo que casi é un mito, moitas veces. Pero bueno, creo que tamén ven en relación ao que o proxecto se considere. Se agora eu salira dicindo eu fago música tradicional, pois o normal é que me deran paus por todos os lados, sabes? Entonces, eu sempre deixei claro cal era a vía do proxecto. Pero teño que decir que a maioría, prácticamente o 99% das persoas do mundo tradicional cas que me crucei, todo o mundo ten a mente super aberta a todas as músicas que se están facendo o día de hoxe. Eu creo que son moito máis haters puristas os flamencos. Sí, moitísimo máis. Eu creo que a xente aquí ten a mente máis aberta do que pensamos. A ver, eu creo que ese pensamento igual ben condicionado por pensar que ahora que se está facendo todo este neotrad e estas misturas, que o mellor quede un pouco relegado a un lado, pois que subas a un escenario 4 pandereteiras e que eso se poña en valor e que estea valorado igual que o que facemos 4 días na Capitol. Eu creo que, tendo claro eso, non fai mal a ninguén, sabes? Pero sí, eu creo que ese pensamento ven un pouco condicionado por eso, de que a xente ao mellor ten medo de que xa non haxa palcos nos que se suba unha formación tradicional. Sí, como que dar un segundo... Claro, é a música, claro, efectivamente. Claro, que ao mellor ven un pouco como o principio do fin, como unha ameaza. Claro, sí, pode ser. Claro, non sei, habería que... Pero eu creo que é un preguntar... momento maravilloso en realidade, ¿no? O sea, creo que é un momento maravilloso en realidade. O sea, non sei, eu non podo medir fai 20 ou 30 anos canta xente iba a unha foliada ou canta xente quería aprender a tocar a pandeireta, pero creo que a día de hoxe, nese sentido, é un momento bastante bo, non? Vos que a vivir... Bueno, eso sempre estivo... que... É dicir, eu sempre... Bueno, dende que teño uso de razón, sempre estivo moi vivo, é dicir, sempre houve xente nas foliadas, sempre houve xente, é dicir, non tiveron que chegar estas misturas, que eso tamén hai que deixalo claro, non tivo que chegar novos grupos que mezclaran música tradicional con tal para que isto se puxese en valor. Non, o sea, isto xa existía, xa estaba aquí, xa estaba vivo e non estaba morto e non chegou ninguén a revivilo. Sí, pero bueno, sí que é verdade que antes estaba máis vivo no que dicíamos, non? No mundo do folclore, o sea, agora sí que hai máis xente interesada por eso, sí, unha veña, vou apuntarme a clase de baile, vou así, e antes non era así. Bueno, era, sí que estaba vivo, pero no contexto. Pero bueno, o que acabo de dicir eu quero deixalo moi raíz, porque iso li moitas veces, de, no, los salvadores, de non sei que, ou... No. Totalmente. E moitas veces por eses discursos deixamos por terra ou non poñemos en valor o todo o traballo que levan anos e anos culturais. E se eles non seguiran, realmente isto non pasaría agora. Ao final, se hai neotradi é porque hai tradi e porque se mantivo e se mantén durante moitísimo tempo. Iso é men algo que li moitas veces e que me fastidia. Me fastidia, porque no, isto xa estaba aquí. Sabes, pareceme maravilloso que haxa novas cousas e que se misture e que tal, pero eso xa existía, non chegou nadie a revivilo e a levalo. Bueno, entender eso, que quero entender. Abriu novas portas, sí, pero digo que unha cousa non quita a outra. Pero eu creo que sí, o que sí que o pobo galego ten que estar orgulloso é da vida que ten a música tradicional Claro. de sempre, sabes? Porque eu cando vou por aí a unha entrevista sempre me falan da música tradicional como se fora algo museístico, como xa extinto. Eu digolles, bueno, igual é aquí, de onde sodes vos, porque en Galicia hai vida, non? Entonces, bueno, temos que saber que noutros sitios non hai a forza que hai aquí. Entonces, eso é algo que ten que ser un orgullo para a xente tamén. Claro. É que aparte agora non hai nada máis moderno que tocar a pandeireta. Literal, que efectivamente vou dicir é que cada vez apuntase máis xente que dicía despois tamén a pandeireta, a baile e demais, que cada vez hai máis xente que quere aprendelo e creo que eso tamén é verdad que foi un pouco gracias a este, digamos, nova ola do tradi e que sí que fixo moito grupos que se están, digamos, revitalizando de alguma maneira e abrindo ao público máis xeral. Lógicamente, sempre houbo sempre tivo o seu público, non? Digamos, e sí que é verdad que creo que ahora xa non, pero antes sí que había unha concepción, un pouco que dicías ti, Alex, de como se fose algo moi museístico, algo como moi de culto de
como de que se facía antes, pero que xa non Que tan... esperas, era o que comentaba. Claro, pero a nivel visión general de público externo, creo que había esa visión. Si a día de hoxe penso que xa non hai, cada vez máis xente está apuntando. E isto é unha cousa tamén moi interesante porque entre vos tamén hai un contraste. Vos, por exemplo, levades toda a vida metidas no tradio desde pequenas e Alex, en cambio, pues, non, de pequeno non De pequenos sí, pero despois xa non, digamos, elas nunca deixache de tocar. Eu sí, eu levaba sin tocar a gaita igual dende os 14 anos ou así. Entonces, bueno, foi tamén como un impasse aí para volver, non? Pero bueno, despois, claro, eu nunca collera unha pandeireta. Na universidade empecé a tocar un pouco porque nos daban algo de clases e tal, e con ela E agora está xira pegando baile. algo de baile. Pero bueno, Temos un pouco aparcado, pero está un pouco pecado, habría que recuperar. Cando vamos a ver a Alex bailando nos... Xera, e la vez. E logo, mas pasa que detrás da mesa, claro, cando ten a mesa que non se lle ve. Sí, porque despois que había su variante, sempre me critican cada vez que vai. No, me inviten o corrixe. O sea, considerades que non estou Claro. non estou facendo ben. No, Ineki, metes. Edades. Dara un par de clases máis e eso tira para diante sin problema. Pero eran moi graciosas esas clases, Con Canoura tamén. Sí. Bueno, os dous. Estades iniciando a todo o equipo no baile, podemos decir... No, a todo o equipo no, pero os que intentamos. Os outros pasan, no, Hai que seguir nesa línea, chicas. Por certo, lo que estábamos falando de todos estes anos, bueno, décadas, séculos que se mantivo viva a tradición, figura crucial, cantareiras, pandereteiras, que se lles adica este ano o Día das Letras. Como vedes isto? Credes que xa era hora? Pois sí, moi necesario, sí. Sí, ademais de que eu penso que, bueno, estaría guai tamén noutro orde de cousas. Dedicarlle tamén as letras á xente viva, non? Eso estando para iso. E despois, claro, creo que sí, é super necesario as cantareiras porque ao final é que eran poetas, sen saber nada, facían e que deixaron un legado increíble, o sea, a min pareceme eso, verdaderas artistas. O patrimonio inmaterial en Galicia non se pode entender sen as mulleres pandereteiras. O sea, que son as grandes protagonistas que temos aquí deso. Entón, pues, evidentemente, xa era hora, sí. E ademais eso, sabes, que xo dan, o sea, ti vas aí, non, nunha recollida, o sea, te abren, que para elas é algo natural, o que facían sempre, sabes, pero te abren eso, a súa casa, o seu corazón e punto, e danche pois todo isto, que para elas ao mellor non valoran, non teñen consciencia do que para nós é, non? Que non sean todas esas melodías, esas cancións, sí. E que as recollidas é un todo que queríamos falar tamén porque son super importantes e super necesarias para o vosso tipo de música. Non sei como vivides vos, claro, vos facedes. Si, nos fixemos con Lilaina, estivemos como 6 anos ou así, recollendo, agora actualmente xa non nos dá xa a vida para máis, pero sí, fixemos unha época con Franci González de recolleitas 6 ou 7 anos, e para min é algo que a Ale sempre lle dicimos, temos que ir un día de recollida, porque é algo que hai que vivir de verdade. Eu guardo uns recordos super bonitos eso, porque sí. E que, que cada vez vai quedando menos xente viva que poder vivir esa experiencia, que ao final... É que xusto vos quería preguntar, cada vez é máis difícil facelas, porque cada vez hai menos xente, pois iso, viva. Antes de eso, de preguntarvos se é difícil, que tamén se nos podedes dicir, eu quero saber, o sea, como se gestiona ir á recollida? Porque, o sea, dices que encontrar, o sea... É unha lotería. Sí, ¿no? Sí. A ver, a veces vas con referencias. Sí, pero moitas veces íbamos, pues vamos, tiramos para esta aldea de Ourense e vas preguntando aos rumades, oye, había xente, coñecedes a xente, ou mulleres que tocaran a pandeireta, tal, e eu así, no, ou sí, pois mira, María de tal, que non sei que, e vas buscando, e ás veces polas casas, pero bueno, 6 horas e volves sin nada, o sea, pero normalmente íamos con referencias, entonces xa vas un pouco buscando a esa señora. Referencias de xente que che di, pois mira, esta señora de tal sitio canta e delle a preguntar, non sei que. O que pasa que agora é difícil atopar, pois eso, xente viva,
E tamén é difícil atopar repertorio que non estea xa recollido, sabes? Porque o mellor vas a unha señora que xa lle recolleron 800 personas máis e xa pois é repertorio moi manido, é o repertorio tal, pero bueno, Sempre lle das outra interpretación. exactamente. O mellor a canta diferente ese día. No, e aparte é certo que di da interpretación que lle dá a cada quen, porque podes ti recollerlle a unha señora e vou eu mañá, e aínda que nos cantas a mesma peza, sempre o vas a entender diferente a min, sabes? Incluso a melodía ou o carácter que lle das ou aínda que sexa a mesma canción, sabes? Neste sentido tamén vos quería preguntar, porque teño entendido que hai ás veces polémica polo tema de, bueno, o sea, non é por botarlle a música de inspiración tradicional, bif ni moitísimo menos, pero sí que que teño visto que hai así algunha polémica, porque hai veces que se toman recollidas e que non se dá créditos nin a quen fixo a recollida, nin a interpretación en sí, non da recollida. Non sei como vedes isto. Credes que se están pasando certos límites aí ou que as recollidas unha vez recollida libre uso, sin máis, ou como... A ver, eu podo entender que as súas posturas. O sea, eu o que penso é que ao final ti tes que a música é de todos, quero dicir. Eu podo entender que hai un traballo feito aí detrás por toda a xente, quero dicir, se eu vou recoller, si, fixen ese traballo, pero a miña postura é que o fago para que eso perviva. Entonces, se queda conmigo, non vai pervivir. Quero dicir, pero que diga ela é darlle crédito a esa xente, sabes? Sí, por suposto, pero por eso digo, o sea, valoro ese traballo, pero bueno, ao final, eu creo que sí que sería interesante, dicir, ao final, bueno, é un traballo que costa o seu traballo, valga a redundancia, e creo que non costa nada poñer en riba da mesa a xente que tantos anos estivo recollendo e que fixo ese traballo, sabes? Despois, evidentemente, eu recollo, non me vou quedar esa música, o sea, fai con ela o que queiras, porque é o que di ela, esta música é de todos, o sea, é música de todos e de todas. Pero sí que creo que hai que poñer en valor pois o que comentaste antes, as asociacións, non sei que, e a xente individual que estivo tantos anos recollendo e que gracias a esas persoas hoxe temos, pois eso, todo o que temos, ao que podemos acceder, ou o que sabemos, sabes? E comentabades antes que, por exemplo, collades o coche e iades hasta Ourense, a mesma cousa sobre as recollidas que só me chamou a atención como veciña dunha comarca da Costa Ártago, sempre vin que pois era moito polo interior, as recollidas e tal, e non sei, ou eu non teño moi... Por exemplo, vou ao mapa do Consello da Cultura Galega e pois na miña zona non hai moito e así. Por que credes que na Mariña, por exemplo, tamén teño falado con algunha asociación e teño dito que é máis complicado atopar, por que credes que é isto? Non se sei dicir. Bueno, na Mariña que saibas que hai moita peza. Nos agora estamos, nun proxecto con Pedro Lamas, o gaiteiro. Ele está recopilando un montón de pezas. Pero está recopilando pezas de gaita, claro. Bueno, pero son cantadas. Pero son pezas, sí. E son todo da zona das Mariñas. Son todas da zona das Mariñas. Pero a verdade é que el sí que fai un traballo que hai que poñerse a facelo, porque chapó. É dicir, el vai falando polas casas, xente que incluso está migrada en Estados Unidos, colle o teléfono, non sei que, contacta con fulanito, con menganita, con non sei que, e, o sea, incluso chegou a acceder a partituras, pois, imagínate, de tataranetos de gaiteiros que tiñan na casa, que non sei que, entón, é un traballo que hai que facer, claro. Pero por gaita é máis fácil, porque sí que pode haber rexistros de partituras e non sei que, co tema das pandereteiras, é que non se escribía nada, non se deixaba ningún tipo de rexistro escrito. Entón aí é máis difícil, claro. E credes que é un traballo que está pouco recoñecido? Ou as recollidas? O irse de recollidas? Sí. É que é un curro, Por eso te digo que a mí non me parecería mal, que non costa nada, o dos créditos, o de darlle valor tamén a esa xente que recolle. É que ao final é unha canción pasa do imaginario popular, digamos, de non coñecerse e de ser dun colectivo de xente de certo lugar, a ser dunha persoa no momento en que a utilizas ti pois, nunha canción, de repente, non? Por exemplo, unha letra agora é de Lilairas ou de Bayúcar. Claro. E darlle crédito a xente que recolle e darlle crédito a quen xa canta, que iso moitas veces tampouco pasa. Eso é verdade. Bueno, vamos a destensar bolientes.
No, vamos a ver. Vos, ti foches algo de recollida, Baiuca, non? No, Nunca. eu tomei a decisión dende o primeiro día de seguir o camiño da xente que recolleu, de aproveitar todo ese traballo, porque eu non iba a conseguir facer o traballo que fixo toda esta xente se me puxera a recoller, pero todo ese traballo tamén moitas veces queda olvidado, entonces intentei avanzar de aí cara adiante, non? E creo que a veces tamén está ben que a xente entenda que non hai que sempre facer toda a cadea de cousas, non? Que está ben tamén retroalimentar de dar seguintes pasos, non? E de recoller o que xa está feito e darlle aproveitalo e demais, sí. Bueno, o que está claro é que cando vas de recollida tes que visitar moitos sitios Tener unos conocimientos. e ter uns conocimientos de geografía mínimamente. Vamos poner un contexto. No vamos a dar un contexto. Necesitamos, Andrea, por exemplo, que nos digas unha letra. Unha letra do abecedario. Pois a M. A M. Bien. Vale. Pois, Entonces, vamos a dar un pouco de contexto para que entendades. Hai un mes aproximadamente, máis. Carlota especialmente, bueno, mes e medio, vamos a decir. Carlota especialmente viciouse a un xogo que hai Perdémola. de concellos. Sí. Entón, póñenche un mapa e ti tens que ir filindo todos os concellos que sepas. E a meta de Carlota era cubrir os 313 concellos que hai en Galicia. Xa vos adiante que sou malísima. Eu tamén, non te preocupes. Mundial en general. Pero bueno, con M, Concello de Miño. Va, ves que... Eso é xurabo. Entonces, vamos a poñernos a prueba. Coa C. A toira. Xurto. E entonces, tedes, Canto foi? hai temporalidade? Un minuto? Sí. Ou hasta que... Son os tres. Vale, No, sí. hasta que se voten. Hasta que se vote? Sí, hasta que se voten. Vale. Votarse, por si non entendedes o concepto, que isto é moi interno, votarse xa no poder máis. Exacto. Bueno, non tedes un minuto, tedes un tempo de gueira para decir todos os concellos que sepades que empecen por M, como bien dijo Andrea aquí. E eu vou ir apuntando a ver a cantos chejades. O sea, vos ides soltando, solo vais facendo pareitos. Pero facemos saltir, porque, o sea, Miño era de proba. Ou non? Jolín. No, eso se contabiliza. Claro, no, el miño conta. bueno, vale. Venga, cando queirades. Veña, Miño. Muros, Vale. Mondariz, Temos que... Que ides soltando, ides Así vai soltando. soltando. Mondariz balneario. Mera é un concello. Sí. Nera que pertence ao Leiro. No, Leiros, é verdad. Pero Mira, é super experta. Mera de Concello. sí. Mera. Non é concello. Meira, claro, dixen Meira. Non dixeches tal. E Muras tamén ou non? Niña, un saúdo. Eu hai un que leva un rato querendo dicir, Podemos participarnos tamén? Sí, casi, gracias. Sí, veña. Mondoñedo. Ah, sí. Mondoñedo. Meaño non dixestes, non? Mondoñedo. Moraña. Moaña. É que esos tres aí Maceda. Cantos sabes? Verba. E iso que non foi de recollida. Debe de tocar en sitio, seguramente. Mañón. Sí. Mondoñedo. A ver, estás atento, Bueno, estou pensando, entonces se vai... Vale, cambiamos de letra. Non sabedes máis. Vale, facemos unha segunda ronda con outra letra. Mal, non, Carlota. Espera, vou contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Bueno, 13 concellos, vale? Entre 5 personas estabas... A miña aportación eres como Asturias. Exacto. Vale, facemos unha segunda ronda. Carlota, mano inocente, dinos unha letra. T. Vale. Vale. Teo. Teo. Un saúdo a Íñigo Caínzos, considero. Es verdad. Sí. Tordollas. Sí. É que conté? Tomiño. Tomiño. Yo. Tui. Trabada. E non hai un taboada tamén. Taboadas. É que nas xanos non tengo vicio, sabes? Claro, é que agora penso concellos e de repente dime tal e yo es como full, venga, ponte. Ese show, onde está? Existe, como se chama, Carlota?
Tipos, en internet, xogo Concellos Galicia. De nada. Hai que buscarlo en galego ou hai que escribir? Tamén se vicia moi rápido Sí. as cousas así. Alejandra, teste que puñar con esto, Hoxe investigar Capitol. Sabes a cantidad de concellos que eu aprendi? Eu non teño absolutamente nin idea de geografía en general, pero a nivel Galicia, perdónme moitísimo. A cantidad de concellos que aprendí, pero dinme conta, esta é unha cousa moi importante que me parece digno de reflexión e podría valer para un episodio. Ourense é o gran desconocido. E eu teño, o sea, Non sei absolutamente ningún. unhas lagoas mentales entre a provincia de Pontevedra e a provincia de Ourense. Sí. Fueran... Pois eu creo que Pontevedra, Coruña, bueno, eu polo menos, a ver, Coruña porque son da provincia de Coruña contra os máis, pero cada unha controlaba máis da provincia, lógicamente, pero Ourense era como unha cosa, Carlota que é de Ourense, por eso miro para ali. Sí. Ourense, a xente en general non controla. Que pasa en Ourense? Esta é culpa de Jácome. Jácome non nos paga, o sea que nadie los farán. No, hombre, no. ¿Qué nos va a quitar? Si podemos invitar un día... Podemos hacer... Son dos amigos de Uque. Exacto. Os de Uque seguro que saben un Saben las de, cosas, de concellos de Ourense, pero é verdad, é a gran desconocida. Bueno, chicas, creo que no podemos ver 6 de contea. Pero ahora vamos en plan por orden, sabes? Non así ao... Vale, venga, a última e xa cerramos. Ese. Ah, vale. Pues venga, empeza ti. Peña. Hostia. Empezado o niño. Vale, Salvaterra do Miño. Sober. Sober. Ese. A ver, no, é que ahora xa estou nerviosa, xa estou en blanco. Santiago, de Compostela. Claro. Veña, vamos un pouco así. Sí, mellor sí. Salceda de Casel. Muy bien. Y Alex se quería soltar el dato. Que estaba aguantando en plan, bueno. Tal cual. Silleda. Uy, aí pasas oposicións. E hai unha feira de Jando buenísima. Ai, pois ben, fantástico. É que un truco moi bon para cando estábamos aprendendo os concellos con Carlota era pensar en que había feiras. Eu seime moitos das bandas de música, porque eu tocaba na banda de música de Catoira e a veces íbamos aos concursos da Diputación ou creo que había un aquí en Santiago tamén de toda Galicia. Entonces aí ibas sabendo moitas veces algúns As concellos. bandas de música poden ser o equivalente a... De feito, con M está Merza, pero Merza non sei se pertence a Salceda ou algo así, ou si é concello. Non é Merza. Hai unha banda amigo en Merza. Dios mío, Dios. Pero creo que pertence a un deses concellos. pertence a Coruña? Pero O sea, provincia. No, eu creo... Non sei se será Pontevedra. Sabes que sería moi bueno isto, Xosé Lois? Mira, de tú dices, exacto. Temos que traer os Xosé para xogar os concellos. a mí onte no concello. No concerto dixenlle a Carlota, eu quero traer a Xosé Lois con outro músico moi top e creo que sería moi top ese episodio. Pero non vamos a ter quen. Sí, eu creo que sí. Mira, cando fora a pandemia, claro, nos íbamos a tocar e non se podía ir a ningún lado. Entonces, solo podíamos chegar ao hotel empezou a cousa que cada vez que chegábamos de tocar metíamos nunha habitación cun vaso de licor café e eran para mí, Xosé Lois. Contanos historias. Vuestro padre literal. En serio, ese é buenísimo. Ou en plan, dándonos unha clase de historia, de xeografía ou de que fora. Empezaba a falar e estábamos así, 2 horas. Pero é certo. Pois era moi inteligente, Xosé Lois. O que pasa é que despois non, claro, non sabíamos verificar se o que nos decía era verdade. Ás veces verificamos, de fala cunha... Claro, fala de Creste, non? Que fuerte. Esto é moi grado para un... Tens que traeles. Tamén pasa. Pasoume outro día con Xurxo. Tamén. Fala así con unha tal que digo que... Teríamos que xogar co deles ao de, como é, 2 mentiras unha verdad. Buah, top. Para eso tens que traer a Pansenfrón. E Adrián Canur. Que non sei grito, sei cata perder, saberle. E Adrián Canur. Adrián... Sabes se te inventa ou non? Adrián dixonos con estas moitas veces. Adrián, e a día de hoxe non sei se son verdade ou mentira. Non lle queríamos o dar. Non. E existe como un amigo que me dixo, iría solo choro por un ollo. E eu, que dis? E eu xa pensando fatal, en plan de, Dios, que asco, que fatal. E el que non, que é verdad. E eu a día de hoxe ainda non sei por qué, el di
sea, sostén que é verdad porque foi atacado por un cánido cando era pequeno. Entonces, claro, esta postura... Como ganó, no, y ganó una. Que dixen? Que nos decía. Que nos decía. Un tiburón. Que lle atacaron un tiburón. A mí o que me gusta é que se a historia é mellor que a vida real, pois mellor querer esa historia, sabes? A vida é máis divertida cando é así. Isso é verdad. Bueno, Creo que arrebata. sí, eu creo que nos vamos a quedar con que hai que traer a toda esta xente. Efectivamente, temos que hacer un especial exterior ou algo así onde podamos ver a un montón de xente Bueno, pé ou algo así, porque sentadas Festivales, lo collemos. Se algún festival nos quere chamar, estamos abiertas a contratación. pero ya, o sea, correctamente. Pois podría estar perfectamente en un festival, traendo grupos, sería perfecto. Ai, sí, que sí. Estivemos xa na folia consagrada. Sí, y... Podemos repetir en... En Burela, por Dios, terra de calor. En Burela imos este ano ao Sadomar, o sea que, mira, podedes pintar aí a Xosé Lois, a Canoura... Estará moi ben. Bueno, nos vamos a ver como é. Estamos adiantando moitas cousas xa. Sí, bueno, tío, de verdad, es que no te calles. No he dicho nada, literalmente. No me dan mirar. Nada. Es la química que nos decía Anaísa. Es lo digo a Anaísa. En fin, bueno. Bueno, muchas gracias por vir en plena etapa concierti. Sí, vorásine concierti. No, a día nos falta oxigenar a cabeza. Salir un pouco dese bucle, ¿no? Pois nada, esperamos que pases super ben e tedes o fallado abertísimo para cando queirades volver e moitas gracias por virde. A vos, Un placer, gracias. E nada, pois nós listo, xa estaría un día máis, amiga, gracias Otro día más, aquí conmigo. otro éxito. Xavi de Estudio 7, el mejor un día más, sosteniéndonos entre los deportivos, literal. Carlota, rexedora e amiga e veciña del Concello de Piñor. E nada, moitas grazas un día máis aos amigos da Casa do Taberneiro, en concreto a Pepe, que xa é compa, estou así, listo. Totalmente. E nada, pois seguimos vendo nalgún momento indeterminado do espazo-tempo. Dentro de un mes. Un mes, que ben. Básicamente. E nada, xa. Chao. Unos besos. Chao.